5:12 minutos da tarde, seguimos en directo no que anda aí, na nosa mesa de actualidade. Imos estar moi pendentes e atentos ao tempo e as súas consecuencias, pero tamén imos falar cos nosos gandeiros. Están en loita contra o acordo da Unión Europea con Mercosur. En Galicia, os gandeiros volven saír á rúa. Tras meses de tensión, aseguran que a súa situación é insostible. Asociacións como Agromuralla e Gandeiros da Suprema paralizan Lugo, concéntranse en Compostela e cortan a A52 á altura de Xinzo de Limia. Aseguran que os prezos do leite e da carne non cobren os custos de produción e moitas explotacións están a piques de pechar. Por máis de un mes e unha semana na calle tiraos, o frío e a auga, reclamando que necesitamos unha reunión urgente con alguén do Ministerio. Aínda que o Parlamento Europeo freou o acordo con Mercosur, que está agora en mans da Xustiza, non se fían. Queren a paralización definitiva e insisten vanlles obrigar a competir en desvantaxe, poñendo en risco o seu sustento e a produción local de calidade. Ademais, expresan o medo a unha posible expansión da dermatose nodular e as súas consecuencias. Porque se a enfermedade entra en España devastando explotacións gandeiras, non teremos ganado aquí en España. Exixen medidas que garantan prezos xustos, apoio á modernización das explotacións e protección fronte á competencia desleal. Para moitos, a loita na rúa é agora a única forma de defender o seu futuro. Quixemos falar con Miguel Gómez, gandeiro de Maceda, desas protestas na rúa, nas estradas, contra, entre outras cousas, o acordo da Unión Europea con Mercosur. Moi boa tarde, Miguel. Moi boa tarde, que tal? E atopaste en Xinzo agora mesmo, non? Nesa protesta que está a cortar a A52. Sí, estamos outra vez aquí, un pouquinho máis atrasados da outra vez, porque ao final levamos un mes, casi unha semana na rúa, e creo que onde non ten repercusión, nas outras rúas que estuvemos, pois non había tanto interés en que estuveramos aquí. Entonces, bueno, pues aquí estamos. Al final ven bastante policía, empeza a queren tratos, pero bueno, os tratos tuvemos, non sei, engañarnos. Segunda xornada consecutiva de reivindicacións, Miguel, unha tratorada que esta mañá contaba con máis de 100 participantes, cortando esa 52, e é que o que insistides é que hai tempo que xa estades producindo a perdas. Sí, levamos moitos anos producindo a perdas, no ano 2000 sacaron unha lei da cadea alimentaria que era que non podíamos vender tanto agricultores como gandeiros por baixo de coste de producción. Esa lei non se está a cumplir, é dicir, alguén está prevaricando esa lei, é dicir, é unha lei que se impuxo para que poderamos, bueno, para que o campo pudera ser viable e tamén activar un pouquinho o relevo xeracional, que ao final non é que a xente que se quera quedar no campo, que se é un negocio que económicamente non é viable, e o único que fan é tratar de meter axudas cando hai un problema. Como digo eu, negocio subvencionado, negocio arruinado. É dicir, a subvención non é o futuro, estáse vendo nestes últimos anos, non é o futuro para manter un rural vivo. Miguel, esta vez en loita, entendemos que o detonante é ese acordo da Unión Europea con Mercosur, que aínda, tense que decidir no Tribunal Europeo, tamén do que estás a falar, o respetar a lei da cadea alimentaria, e tamén de algún xeito reclamades que chegue a vacina para a dermatose nodular, porque que pasa, Miguel, se na túa explotación tes un animal afectado pola dermatose nodular? Que pasaría? Eu, xa a desgracia de que pase como pasou o ano pasado co EHE, ya é unha vaca positiva desa enfermidade, os pasos a seguir é inmobilizar as explotacións en 20 kilómetros, vale, a redonda e en 50 liña recta. Non entendo eu moi ben eso, porque en liña recta, desde onde estamos ahora mismo, chegamos a Lugo. Sacrificase a miña cabaña
porque por un capricho de que unha vacuna é viva e por non van saber se é positivo na nodular ou non, cando sí que hai PCRs para miralo, sacrificar unha cabaña gandeira, sobre todo como unha que está en perigo de extinción, eu non entendo entón estes anos todos porque loitamos por recuperar razas galegas. E que previsión tedes, Miguel? Quero dicir, tedes pensado reunirvos con as administracións? Non sei se en Europa, en Bruselas, van a contestar as vosas peticións. Estou falando da dermatosis e das reivindicacións que facedes. Solución hai pouca, porque nos levamos reunindo durante un mes con moitos con consellerías e con moito trámite político, como digo eu, e ao final naide é responsable de nada, porque cando apretas dice que é do Ministerio, cando apretas a alguén que ten relación directa co Ministerio, di que é de Bruselas, é dicir, ao final aí que salten o balón de uns para outros, e naide que non demostrado que é responsable de algo que acordan ou algo que se firma. E por eso seguides en fartos e en loita. Miguel, o Gallá tomen constancias e se atopen solucións para a vosa crise que estades a vivir agora, tanto gandeiros como agricultores. Moitas grazas, Miguel. Unha aperta. Moitas gracias a vos. Unha aperta. Desesperación, eh? Sí, notas a desesperación e indignación, porque ademais son varios frentes abertos que están a afectar. Sí, ademais pasa sempre o que comentaba el, que un departamento botolle a culpa de todo o departamento e, bueno, non se toman cartas no asunto que é o que todos pretenden. Non sei, Miguel, se pode, non sei, augurar canto pode tardar en ditaminar algo o Tribunal da Unión Europea. A ver, eso non hai un prazo específico, pero normalmente os dictámenes da Unión Europea en asuntos, cando hai unha polémica con este caso, non é que se alonguen demasiado no tempo. Soen ser bastante rápidos en comparación aos tempos da xustiza, eso sí. Non vamos a esperar que dun día para outro teñamos o dictamen. Bueno, en canto ás medidas que teñen que tomar con respecto á dermatose nodular que azoutou tantísimo a cabana gandeira de Galicia, polo que nos comentaba Miguel, produce un impacto fortísimo a nivel económico, pero mesmo tamén a nivel ambiental, porque é o exemplo que el puña, non? 180 cabezas de gando, 100 delas de raza autóctona galega. Se tivera que sacrificalas a todas de golpe a ese ritmo, estaríamos poñendo en perigo esa propia raza autóctona. Sí, é o que denuncian eles, non entenden como se hai un único caso nunha cabaña, nunha explotación, porque teñen a obrigación de sacrificar a toda a súa explotación, non? A todos os seus animais. E a mí me gustaríame recalcar que estas manifestacións non as que fixeron hai un mes, cando tamén cortaron a 52, sino que as manifestacións que levan facendo dende onte é para denunciar iso, é para pedir que Bruselas pois non catalogue a dermatosis nodular como categoría A, que entón sí que estarían obrigados, con un único caso, a sacrificar todo o gando. Pois seguiremos pendentes de todas as protestas de gandeiros e agricultores. Facemos un anuncio e volvemos no que gandei.